tal, queridas falladers? Como estamos un día máis? Eu son Iria e aquí teño a miña amiga e compañera Leila. Leila Mari para os amigos. Para los amigos. Que tal, como estás, amiga? Pois, moi ben. Bueno, non é o meu mellor día. No, a verdad que no. Non é o meu mellor día. Feito, no. Podo contalo? Por supuesto, debes. Vale, porque nos encanta contar Las cosas. intimidades de nuestra vida personal. Sí. Estamos empezando a grabación un pouco tarde porque resulta que me quedei, digamos, encerrada fora do meu propio piso. Porque a miña cerradura decidiu hoxe pola mañá que non lle apetecía funcionar desde fora, entonces solo se pode abrir desde dentro. Entonces, Estoy cansado, amigo. Está cansado, lleva un trote. Entonces, bueno, pues Muchas corremos visitas, o riesgo de que me teña que quedar a vivir aquí na casa do Taberneiro, que é onde estamos, que é un sitio fantástico, Con Juanpa que Pepe. bien hilado, Pues sí, a verdad. entonces corre o riesgo de que me teña que quedar a dormir e a vivir aquí. Un Si non día- podo entrar no piso. Un día temos que facer house tour da casa do Taberneiro. Porque hai Si outro alguén quer un espazo... house tour, que non lo diga. Sí, E sí. facémolo. Sí, efectivamente. Hai un fallado na casa do Taberneiro, no que miau. sería moi óptimo gravar o fallado. En algún momento... Xavi eso podría- técnico aprueba isto. Porque, como sempre, Xavi técnico, os nosos amigos do estudo xate como sempre apoiándonos a grabación, bueno, pois cerciorándose de que todo está perfectamente e de que eu me achego ao micro, verdad, Xavi? Isto é unha cosa importante, así que nada. Bueno, amiga, xa dixemos as túas vicisitudes diarias, onde estamos, de que imos falar hoxe? Pois vamos a falar. De varios asuntos. Sí, vamos a tocar Todos varios verdes. puntos. Pero, ¿todos? Verdes. Todos verdes, sí. Azules tamén, diría eu. Sí. Azules. E marrón tierra. E marrón tierra tamén. También. Bueno, xa están dando como muchísimas pistas, ¿no? No, Vamos a xente falar... está en plan, A xente non entenderá nada. Vamos a falar de sostibilidade, de Ecoloxismo. reciclaxe, ecoloxismo, bueno, todo un pouco nesa línea. E a quen traemos hoxe para falar disto? Pois traemos a Paula Vilaboy, a.k.a. Blondie Muser, e a María de Dina, a.k.a. Lixo Atelier. Bueno, a.k.a. no, pero é a súa marca, Lixo Sí, Atelier. podes me chamar lixo cando quirades. Podemos te chamar lixo. Que tal, chicas, como estades? Moi ben. Encantadas. Encantadas de estar Bueno, aquí. eu teño que decir que, en verdad, María, cando me refiro a ti, María, coas falladas, sempre digo, ai, que ben, o episodio de Lixo, tal, sempre Sí, somos é verdad. Lixo. Para Pero nós eres tengo lixo, fantasía. María. Sin problema. Esto sona como tan mal todo. Sí, a verdade que eres lixo. No, encantada de ser lixo, sí. Genial. Vale, perfecta, simplemente perfecta. Estamos entrando en bucle xa. Está en plan. Bueno, falábamos ao principio de que imos tratar temas sostenibilidade e demais. Neste sentido, sempre se comenta un pouco o tema da reciclaxe, non? Pero nisto tamén se di o de ata que punto podemos facer, bueno, podemos achegarnos ao noso grau de area cando hai outras cousas, ben empresas, ben persoas individuais que contaminan moito máis. Por exemplo, Taylor Swift. co seu amable avión privado ou pois as macroempresas con Sí. sus movidas de, bueno, por ejemplo, que Sí, coa vertidos, sí, etcétera, efectivamente. etcétera, Coa etcétera. deslocalización, que se van a contaminar a outra parte, pero siguen contaminando, Mm. e esta serie de cousas. Como vedes isto, chicas? Credes que realmente vale a pena, que eu entendo que sí, aportar o noso grau de área, pero ata que punto isto marca a diferenza con todo o resto que hai? Empezamos forte directamente. Pero bueno, eu sempre digo nas redes sociais que é como un mix de ambas cousas. Sí que é certo que evidentemente o poder que ten Taylor Swift para ir a comprar o pan nun jet privado, pues evidentemente é algo que nos choca na cabeza, pero os famosos poden permitirse facer ese tipo de cousas, pero sí que é certo que cando falamos de sociedade sempre digo que temos como un pouco como a man na sartén, no sentido de que somos en moitas cousas o cliente final o que destinamos o noso diñeiro a grandes empresas que pois teñen moito diñeiro polas nosas decisións ás veces. Entón, bueno, é así como un mix. Evidentemente, temos que apoiar empresas que vayan acorde cos nosos valores, pero para iso teste que concienciar individualmente. Así, facendo como un resumo, non sei se... Sí, total, eu penso exactamente igual. Tamén é verdad que eu creo que non se nos pode, inda que a temos, non se nos pode responsabilizar as persoas de a pé de que pois o cambio climático sea unha realidade, porque quero dicir, temos outros millóns de problemas. Eu si non estou, non teño piso para vivir, non encontro unha casa, o que sea, pois ao mellor non estou cando vou á compra pensando en vale, pois non, vou coller isto que é máis ecológico ou isto tal,
Non, porque para empezar é máis caro, seguramente o teña que buscar, teña moitas veces que ir a mercados ecológicos porque no meu supermercado de debaixo da casa non o vou topar. Bueno, é moi complicado. Que pasa? Que tampouco nos podemos excusar neso en no, é que eu non quero facer ese traballo, eu non teño tempo para facer eso tal. Bueno, vale, ao millor non tes que ir buscar pois xusto esa lechuga que ven plantada en tal, pero no teu día a día podes facer un millón de cousas, deixar de consumir tanto, consumir dunha forma que sea máis ou menos responsable ou máis ou menos acorde ao que ti pensas e tal. Creo que sí que é verdad que ya hai que botar a culpa a quen a ten, que non somos nós, que son os gobiernos, que son as empresas, que son as multinacionales, pero temos na nosa man o que di Paula de os nosos actos son os que fan que as empresas produzan unha cousa ou outra en certa medida, pero quero dicir, nós temos como consumidor final de algúns produtos, temos esa capacidade de decidir o que consumimos e o que non consumimos. Entón tampouco non me vale, así como dixo que non se nos pode botar a nosa culpa de todo como ciudadanos, tampouco non me vale que nós non podemos facer nada, porque eso non o decidimos nós. Bueno, sí que pasa por nós. Últimamente sí que eu escoito como con coñecidos así un pouco esa corrente de no, porque Taylor Swift, non sei que, entonces eu xa non vou reciclar nada, eso non vale para nada. E, home, a ver, mal non vai facer churriños, sabes o que che quero dicir? Sabes que ti separes eu creo que o problema é que desde hai uns anos como que nos impuxamos tamén unha carga mental heavy neste sentido de ter que reciclar moitísimo, tal, non consumas demais, tal, sabes, todo isto. E é como unha carga e ao final, pois eu que sei, ao mellor é resignación tamén ao ver que ti estás facendo pola túa parte e non está levando a ningún lado. Todo isto entre comillas, ¿no? Pero que non está levando a ningún lado, que total, as empresas van seguir facendo o que lles dé a gana, a mitad da xente vai seguir facendo o que lles dé a gana, non melloramos, senón que imos a peor, e ti estás te matando ao millor, e o que decía María incluso, tes 3000 problemas máis, ao mellor é do que menos te preocupas. O sea, eu creo que tamén é un pouco esa carga mental que te vai desgastando o ver que non hai resultados a corto plazo, que non nos vai a ver, pero, sabes, é moi difícil manterte neso tamén sin sabendo que tes que, pois eso, que van a ser a largo plazo, non sei. E ao final do que comentaba María tamén, no? Non é só o precio das cousas que eu o outro día, bueno, fun ao super ali a comprar a verdura, rollo, porque fun así correndo, pero rollo, solo a verdura do super xa está moi cara, tío. O sea, está todo carísimo, en plan, queres comer mínimamente ben? O sea, muchos billetes, Muchos billetes. Non pode máis. Hai que trabajar mucho para comer bien. Es que, mira, é que nin traballando moito, porque tamén os sueldos, bueno, en fin, que isto xa sabemos como están as cousas. A cuestión é que non, o meu punto, non era só o precio, senón tamén o tempo, non? E ao final, no sistema no que vivimos, no capitalismo, tampouco temos moito tempo. Credes, e esta sí que é pregunta gorda, que o capitalismo é ao final sostible con, non sei, cuidar o planeta ou evitar las múltiples catástrofes que ya se nos vienen encima? No. No. Se cierra el capítulo. No, cerramos. No, pero evidentemente todo o sistema capitalista está fomentando que merques todo o rato, en plan... Moitas veces envíanme incluso vídeos de «Buah, mira, que isto é super sostible». Hai un vídeo super viral que fixo se vai tempo, que é como... Mentres que estás esperando a que a ducha teña auga quente, que hai que ese momento que pasa un pouco de agua fría, templada, que tal, para non desperdiciar ese agua, como que hai unha... non sei, unha cousa de plástico que é como unha jarra, bueno, algo raro para pillar esa auga, vale? Eu dicía, tío, tes unha tina na casa, para que queres mercar esta cousa de plástico? En plan, ainda que seña algo sostible a acción, é como, non tes que mercar isto, tes unha tina na casa. ¿Sabes? O sea, acabas de decir capitalismo verde. Literal. Pero literal. ¿Sabes? Entón, claro, tens que estar un pouco concienciado a nivel de, vale, isto é sostible, sí que é certo que gastase moitísima auga neste proceso de esperar a que quente auga na ducha, pero non tens que mercar esa garrafa, porque tes unha tina na casa. Sí, total.
O conto é que o capitalismo destrue todo, o sea, destrúese a sí mismo e destrue todo o que ten por diante. É unha cousa que sabemos que non nos leva a nada, que leva a explotar en algún momento e xa De está. gañar diñeiro, Sí, basicamente. é o que di ela. Hai que simplemente ser críticos co que estamos facendo, pensar un pouco e dicir, pois tío, mellor véndenche e póñenche un anuncio que queda chulísimo, tal, pois dese aparato que de repente, buah, perra idea, non sei, con que ti o mellor velo e o mellor vexo eu e E digo, dis, "Buah, é isto que-" é super, a verdad, que ideón, isto é super sostible, tal. E despois leva a miña nai facendo eso toda a vida, sabes? Porque, bueno, eu digo sempre, creo que ten moito que ver co tema capital e tal, que, pois sobre todo dicía cando empecé a carreira e así, non hai nada máis sostible que ser pobre. O sea, nada máis sostible que ser pobre. Literal. Porque Cierto, quer dicir, é a forma de por unha parte é unha putada porque é a forma de non consumir porque non podes, non? Pero é que moitas veces non che fai falta. O sea, de verdad, eu creo que máis da mitad das cousas que consumimos non nos fan falta. No. Tal cual. Nós, as persoas pobres, as que son máis pobres que nós, que eu non son pobre a jodelo, pero en fin, Sí. non consumimos desa forma, pois cando falades de Taylor Swift, de tal, pero non tan a gran escalísima como Taylor Swift, que é como o máis do máis. Non tanto eso, sino pois simplemente pois unha persona que está nunha ciudad, vive nunha ciudad porque se pode permitir o alquiler da ciudad e pode tal, tamén sale á calle e está consumindo todo o tempo, o sea, baixa e o specialty coffee e o puñetaro vasiño de plástico que vai no tirar en canto acabe eso, e eso vanche ca túa palliña, vanche co tal, despois de aí vas, claro, como o único que faz é pasear por diante de tiendas, vas a estar comprando, unha persona pobre que non está que non accede xa a eses sitios, pois xa nunca vai consumir desa forma porque non ten tantos sitios onde consumir siquera. O sea, non ten os sitios, non ten os posibles para consumir. E, bueno, é co tema de eso, non só non consumir, sino a forma na que consumes. Pois o da agua, na miña casa iso fíxose toda a vida. Quero dicir, ademais, a agua quente tarda 1.000.000 de anos en chegar, Literal. pois enches o barreño e despois telo, e en vez de darlle a cisterna vas botando a agua, o sea, toda a E que vida. o tema é o produto é como é que unha se atopo o vídeo, mándocho. Porque é como, sí, como un, non sei como dicir, un plástico que enchese de auga e ten como así un pitorrito que é como a jarra. E diste, Mira. pois catina con cuidado, pois é o mesmo, Sí, sí, sabes? total. Sí. O sea, credes Sí. que se está facendo incluso negocio Hombre. con todo esto, con Por suposto. sostenibilidade? Sí, aí entra o greenwashing de golpe. Pero é que podemos abrir tantos melóns Non se aquí. pode. Abridlos. Abrirlos. No, o problema é que moitas veces, igual que as marcas súmanse á moda do 8M, do feminismo e do colectivo tamén, pois súmanse tamén a isto directamente. Entón, moitas veces sí que é certo que, por exemplo, eu que traballo cas marcas, rechazo tranquilamente o 80% das marcas que me chegan, porque como, mira, estás me vendendo isto, pero estás facendo isto polo outro lado, sobre todo, bueno, vamos dicir marcas, non, sobre todo, tema de enerxéticas e así, é un pouco complicado, porque sí que é certo que ponche un letreiro en verde e a xente cae, sabes? Ou dinche en plan, no, pero é que estamos utilizando moitísimas enerxías renovables, voume ver un informe rapidísimo, unha búsqueda rápida en Google, a porcentaxe que utilizan de enerxías renovables é ínfima, sabes, que poderían facer. Sí, Entón, pero que o problema é que a maioría da xente non vai ver ese informe No. rápido en Google. Non, O sea, que ese é o problema. non O chegas problema aí. é, bueno, é que xa Porque- entramos no consumo de como facemos a información hoxe en día. Claro, é que é eso, ti ves cousas, non te paras normalmente a analizar o que hai detrás de aí, sabes? Ao final, como queda tan bonito e como eles meten tanta pasta en que quede bonito, en que ese cartel de esto, pois eso, con energía renovable, esto con tal, invirten tanto nese marketing para vendercho como unha alternativa sostible, como, pois, sí, facemos cousas mal, pero mira, sacamos esta línea que é super... Entón dis, bueno, vale, pois, no, eu non é que compre en Zara, no, eu compro a parte Join Life de Inditex. Tío, é unha mentira como unha catedral, pero como unha catedral. O sea, o liocel de Altri era para Inditex, non, é unha mentira.
O sea, é simplemente que lle sale moi ben a eles ese marketing, esa mentira primigenia de no, é que isto faise porque así vai ser máis sostible, así temos este recurso, quilómetro cero, de non sei que. Que me estás contando? Si, quero dicir, é máis o que falaba tamén de vale, pois temos esta parte que si sacamos esta línea sostible tal e todo o resto, ou si sacas esta línea sostible, este pantalón está feito cunhas fibras de algodón reciclado que veñen de tal, non sei que, sí, pero estásme fabricando o pantalón na mesma fábrica no que me fabricas todo o resto, as condicións dos traballadores, traballadoras, nenos que tes traballando son as que son, o vertido que vai, o sea, ti estásme con este algodón orgánico de tal, que xa é mentira, pero bueno, véndesmo porque tes aí un porcentaje que a lei permíteche poñer que é sostible. Entonces ti, polo, claro que sí, que te aproveitas. Pero é que se mo faz desta outra forma, sigue sin ser ético, sigue sin ser sostible. O sea, eso non é sostible. Pode ser que a fibra sea sostible de alguna forma, pero o pantalón, o que a mí me estás vendendo, isto non se sostén por ninguna parte. O sea, non. É que además é como que o temos tan interiorizado o rollo. O sea, parece como que temos interiorizado e normalizado que non, é que non hai outra maneira de facelo e mira estas que, por exemplo, esa liña dentro de roupa, dentro da marca, pois mira, están facendo o super mega ultra esforzo de facelo super ben, rollo, pois mira, sí, tal. Pero claro, é que estamos como, bueno, pues adormecidos, pues como estamos, como se vive. Pero aí entra, é que Es entra que outro sí. melón aí directo, porque é o problema das persoas que están concienciadas e queren facer algo. E tamén entramos no tema de socioeconómico, de que unha persoa quizáis non se pode permitir unha marca sostible como tal, 100%, Claro. ou unha marca local, que moitas veces evidentemente está pagada dunha forma ética e tal, pois di, pois mira, se eu quero ter algo de algodón, pois vai ter que ir ao fast fashion ou tal. Entón, aí entramos como en varios... É como demasiados grises, non blanco ou negro, quizáis, pero sí que é certo que tes como, evidentemente, internamente un conflicto de, vale, son consciente que estou mercando isto nunha tenda de fast fashion, está noutra punta do mundo, están dicindo que isto pode ser sostible, pero é que eu non podo mercar a marca local que quero, por exemplo. Un problema. Aí tamén penso que dentro do que dixen xa ao principio de todo, de non se nos pode responsabilizar aos cidadáns tal de estar acabando co mundo, sí que é verdad que tamén o podemos pensar e dicir, vale, a mí faime falta este pantalón de algodón tal, faime falta comprar este de X marca que ten pois estes valores tal, non sei que me vale 40 euros, porque tampouco é que sea barato, quero dicir, non é que sea barato, ou é millor que me espere, aforro, tal, cómprome este outro, que me vai durar, vai ter unha vida moitísimo máis larga que o de 40, Sí, por suposto. e ao final vale 80. Non é, sabes? No, Eu non che dixo que te vayas a unha cousa pois hipercara, dunha firma que é sostible, ademais ten pois si podes, se che justa e estás interesado na moda tal, faino. Si non che interesa tanto e simplemente queres pois ser responsable co teu consumo e tal, mira, pois pensa se che fai falta un pantalón ou 4, se che fai falta cambiar de pantalón cada día da semana ou podes repetir 2 días o mesmo pantalón, como cuidas o pantalón, a maneira na que ti lavas ese pantalón para que non se desgrade tanto. Quero dicir, son cousas que é verdad que hai que dedicar tempo e non todos temos tempo, tes que pensalo e moitas veces non queres nin pensalo porque as outras opcións son moi fáciles de chegar a elas. Entonces, non nos podemos culpar por comprar un pantalón de Inditex ou de calquera outra marca que traballe como a Inditex. Non nos podemos culpar. Pero podemos pensar que somos responsables un pouco do consumo. No tema de o que dicíamos antes, de que estamos sempre sen tempo, entón se ti precisas un pantalón, aínda que ti queres comprar o de 80, por exemplo, que che vai durar moitísimo máis que o que faigo eu, como a división, vale? Ti mercas unha cazadora de fast fashion que custa moitísimo hoxe en día, basicamente, non che vai durar nin 3 lavados. O problema é que a xente non fai ese cálculo, non fai por esperar ou por reflexionar en plan, pois quizáis sí que se espero a forrar un pouco máis, isto vai me durar ao longo dos anos. É que é un problema, porque aí é que entramos en tantos melóns que non somos conscientes de... Ao final é tamén unha cuestión... Da sociedade de consumo que temos hoxe en día, que é que vas... E é unha cuestión tamén de ponderar ti eso, que che compensa, que tal. E tamén é unha cuestión, moitas veces, incluso de desconocimiento. Porque moitas veces ni siquiera hai xente que non é consciente do que... Chicos, que me quedo... Vamos a facer un parón para que me aclare la voz.
a xente non é consciente moitas veces de ni siquiera o que supón os seus actos do día a día a nivel ecológico e ambiental. E entonces, claro, ao final tamén é unha cuestión de, ao millor, eu podo saber que a industria do fast fashion creo que é a terceira máis contaminante, Segunda. Segunda xa? Sí, Vale, antes era a terceira, creo, pode ser. Subeu pode xa. ser. Xa subeu, bueno, non me extraña nada. Ao mellor eu eso sei, non? E sei pues, que se gastan non sei cuántos litros de agua en facer uns vaqueros e non sei que, pero ao mellor miña nai non o sabe. E miña nai compras uns vaqueros e tira pa diante, sabes? En plan, vai ao centro comercial e se compra uns vaqueros e ya está. E como eso, moitas cousas pequenas que sí que se van sabendo agora, pero sinto que tamén como que a xente máis nova témolas moi interiorizadas, pero hai moitísima xente máis maior que non ten nin idea aínda e que está moi perdida en ese sentido. Entonces, claro, tamén é moi difícil a veces como ser responsable ambientalmente, digamos, ti como persona, se non eres consciente de hasta que punto podes estar afectando ao medio ambiente. Entón, aí eu creo que igual falta incluso... É que non o sei, iba a dicir unha parte divulgativa, pero non, porque creo que se fala desto una e outra vez e a veces como que non termina de calar, non lo sé. Non Pero sei que que é máis falta. fácil que se potencie un vídeo dun haul de Shein e de Temu que un vídeo de eu falando o que contamina facer uns vaqueiros. Entón é un problema tamén a nivel como consumimos en redes sociais. Evidentemente, ti cando entras en redes sociais, entras para entreterte. Entras para olvidarte dos problemas do teu día a día e non queres que haxa unha persoa ao outro lado da pantalla dicíndoche X cousa que quizáis te moleste un pouco, non? Entón é un problema así que hai tremendos melóns aquí que non podemos estar... E van todos da mao, que mete Todos medo. da mão, Mete sí. medo, sí, Todos sí. tiran uns dos outros, eso Sí. é certo. E como mellor non é tanto o tema de divulgar e tal, que evidentemente fais un traballo boísimo, hai moita información, ti podes acceder a ela si queres, que che chegue, pois é un pouco máis tal, pero está aí e podela consumir, pero eu creo que é unha cousa que debería ser educacional e que tería que ser xa cultural, de dicir, no, é que nos comportámonos desta forma aquí. Pois en Galicia, por exemplo, pois sabemos o que vale a nosa terra, entonces pois a nosa cultura tamén ten esa parte de proteger a nosa terra. Eso, que non sea como unha cousa, porque ao final os vídeos de divulgación están de maravilla, pero é un vídeo máis dos 300 que ti estás vendo nesa Sí, sí. nunha mañán, sabes? O sea, despois dese vas ver outro que vai ser o haul de Shein, e vas ver outro que vai ser un gato subido a un árbol, quero dicir, vas ver moitas cousas. Entón, ao mellor, inda que o que dixera Paula era unha cousa moi interesante, entón sí que se che queda, pasastes ao siguiente e non te volves a acordar hasta que ao mellor pois ves esa tina que onta e sí que o pensas. Non, eu non digo que non se quede. Que pasa? Que hai que facer outro traballo que non sea solo nas redes, que non sea pois ese contido corto, que non sea tal, que sea algo que nos cale moito máis no día a día, na nosa forma de facer, desde as escolas, pero desde todos os lados, o sea, eso, na nosa vida, sabes? Que sea unha cousa que teñamos que ter integrada, pois moitas veces por obligación. O E sea, tamén axuda que porque non teñas che un queda outra. círculo Sí, que tamén moitísimo. esteña Sí. concienciado co tema, porque senón como que te deixas levar directamente. Igual falas da educación, pois se o teu círculo, a túa familia compórtase de X forma, é normal que certas persoas se comporten doutra, porque é a súa educación a nivel familiar tamén. É que Entón, perdón, nada, dalle. digo que ao final aínda que acabes contaminando bastante rollo, pois consumindo en fast fashion porque non che queda outra, porque non tes tempo ou cartos para ir a outras marcas, polo menos que sexas consciente do que estás facendo, que é moito, de feito temos falado moito, non dá moito que ver, pero bueno, nun tema de obra artista, non? Polo menos que a hora de consumir saibas o que hai, sabes? Total. Que teñas, e de aí a liberdade e aínda que a teñas como coartada neste tema, Por lo menos que sexas consciente. claro. Sí, sí. Que Que- decir, ao final ti farás o que poidas despois. claro, efectivamente, ese é o pero tema. polo menos ter a semillita aquí, Sí. sabes? É que te Sí. sintas mal, tío. O sea, que vayas, cual. que o Sí. compres, pero que dixas, isto é unha É merda. que o estou teño que pensando é unha pillalo merda". porque teño Sí, claro, unha gala en 2 minutos E fai ou falta, sabes? vou Sí. non comprar, pois vou ser egoísta ou o que sea, vou non comprar, todos compramos, quero dicir, todos temos cousas que non nos fan falta realmente, pero que ti sepas que o que estás facendo o podías facer mellor. E xa está, sabes? Creo que con eso, con ter eso na cabeza,
xa é un paso moi grande e xa as conversacións van ser distintas, ou eu creo que con eso xa estaría ben. É iso, é imposible non comprar, é imposible, porque, pois eso, o mundo no que vivimos, non? Pero Estamos pois rodeados. que ti sepas que hai alternativas, que si quixeras que o podías facer, e que, pues, bueno, pues que non o fas porque non queres, pero que poderías. Chicas, vos que estades metidas en este mundo de sostenibilidade... Bueno, é que non nos presentamos moi ben a estes rapaces, realmente. Penso que non nos dixemos presentaste desde... Dixemos que quen eran, pero todo mundo as realmente... conoce. Todo o mundo as conoce, menos a menos. Bueno, é verdad. Tenemos un pequeno inciso Vale. para decir que a amable marca Lixo Atelier de María Exacto. son a amable marca de xollaría artesanal que ela fai reviendo o lixo das praias e bueno, Blondie... Bueno, Por ejemplo, esos pendientes fantásticos. Ahora habrá un sí. zoom dramático Sí, hacia sí, esos sí, pendientes. sí. Bueno, pedidos pechados. Bueno, mellor cando saia o podcast xa Sí, están sí, abertos. no. Pero de momento... Bueno, sí, probade. Verase. Sí. Bueno, e Paula Blondi tamén é divulgadora en redes, pero antes... Bióloga, eres bióloga. tamén. Pero comezaras facendo outro contido, Paula. Por que fixeches ese cambio? Facía bailes. No. Literalmente, facía bailes. Comecei en Musicali, que é o TikTok de hoxe en En que día. ano? En 2016 fijo. 2015 ou 16, É que máis ou esos eran menos. os anos tochos do Literal. Musicali. Tal cual. Literal. Sí. Daquela pois facía... A ver, realmente empecé a facer lip sync. La mejor. Mítico lip sync. Vale, despois bailes. Foi así como increchendo. Tiña como 30.000 seguidores cando gañei un concurso dos 40 principales. Ojo, ¿Qué? Por bailar. unha grande da Fun con Uri Sabat a Madrid. Foi en plan... Qué Que está fuerte. pasando aquí ahora mesmo? Sí. E dende aquela pois xa fun cambiando un pouco o contido. Hoxe en día non veredes bailes meus por aí. Entendo porque viches que tiñas ao final unha plataforma bueno, pois para chegar á xente, facerlle chegar á xente certos coñecementos e certos... Sí, a ver, cando comecei en Musicali estaba en segundo de carreira. Pero non estaba na miña mente facer contido divulgativo porque daquela non había contido divulgativo Claro. en Fast Content, senón que estaba en YouTube e así. Pero despois dun tempo, TikTok e Instagram falábanos os creadores. Non é algo que foi xurdindo, non. TikTok falounos en plan, mira, por que non faz contido de cociña? Eu en plan, non sei cocinar. Pero foi así como querían introducir diferentes tipos de temáticas e foi así, literal. Ah, sí? O sea, tivemos unha reunión Eso non sabía. Eu en tampouco. Barcelona. Sí, vai tempo. Descubrindo secretos de TikTok, Sí, Guau. chan. Sí, era unha reunión para dicir, mira, queremos introducir diferentes temáticas nas redes sociais que seña un contido que teña un pouco de valor entretido ao mesmo tempo, e despois fixen comedia muda, e despois xa divulgación. Qué fuerte, Fun así como mudando Sí. o contido. Eu Nunca pensei que iba a ser o meu traballo, pero... Xa. Bueno, ahora eu creo que quizás polo que máis te conoce a xente que ao millor non te sigue de primeiras... Bueno, que te sigue moita xente, tamén cho digo. Porque, cantos... 50.000 dos- tes? No, hombre, no, 2 millóns. 72.000. Que dices? Pero en un Instagram, TikTok, en Insta? no, en Ai, mi madre, pues a última vez que me tías 50.000. En Instagram menos, supoño. En Instagram 72.000. 72.000. Vale. En TikTok 2 millóns, TikTok, así, ¿no? Casi 2 millóns, É que, sí. perdón, é que eu TikTok non o uso. No, perdón, no, perdón. Que mal. É que claro, non eu sabe teño das a cosas. de isto, pero non la Hoxe sei. estou máis volcada en Instagram para ter o crecemento. Claro. Que normal. biches. Ahí está. No, pero quero dicir que ahora, por ejemplo, creo que pegaches, digamos, tamén un boom aí un pouco cas limpiezas de playas. Sí, Sobre a todo. ver. O sea, a mí salíame todo o tempo, seguíate, pero de todas formas, as miñas En plan, amigas qué que non te pesada, seguían, de verdad, no, deixa de pero limpiar. salían todo o tempo os vídeos de limpiezas de playas e houbo moitos máis creadores de contido que agora tamén fan limpiezas de playas e tal. Bueno, ti tamén facías, É que María, aí cando tuvo foi Sí. buen dos boom polo dos pellets. pellets. Aquí María con, bueno, que fixaches un montón de vídeos de Louro, ¿no? Que fuche la primeira, ademais. sí. Home, que louro estaba. É que, o sea, fui porque tiña que ser. Eu non tiña para nada pensado, eu non son influencer nin nada parecido, eu levo mal as redes, pero nese momento fui, nada, baixar a playa, o sea, empezar a escoitar aí o run run, non había nada na playa, e de repente un día baixar a playa, o sea, eu vivo en Louro, Louro, pois, é unha aldeíña na costa, tal, unha das súas playas é Área Maior, que é unha playa de mar aberto, a que, bueno, pois, polas corrientes e tal, chega moitísimo lixo. Normalmente eu baixaba, o sea, eu sempre que iba á playa,
todos os días, baixaba e recollía, pois no meu paseo pola playa recolles o que vas topando tal. Cando empezou pois, ese run dos peles, eu, se vos digo a verdad, a primeira publicación que vin deso, lina tal, pero paseina porque pensei que era unha cousa super concreta de ese saco nese sitio, cando subiron Noia Limpa, cando subiu a imagen do saco. Claro, era un saco que estaba super recollidiño, as bolas estaban esparcidas, pero estaban como todas encima Estaba dunha o saco, pedra sí. blanquísimas tal, que se vía que romper ali. Dixen, bueno, apareciu este saco deste tal, sin máis. E vai, de repente, pois, despois baixei a playa, semanas despois do primeiro saco, baixei a playa e estaba a playa que era unha barbaridade, o sea, ríos de... Que a min faloume Marina, Sí, a novia de Guille. de Guille, sí. Pois ríos de peles e fui como ver eso no momento, ver que era imposible de recoller, o sea, eso xa no momento no que chegamos ali, vin que xa era Unha locura. completamente imposible de recoller eso, puxeraste como te puxeras, o sea, nin que viñeran os helicópteros de Pedro Sánchez, no, eso non se recollía. E fui como, bueno, pero é que eu non estou vendo isto en ninguna parte. O sea, non vin o que publicou Noia Limpa dos sacos e tal, pero eu estas imágenes non as estou vendo en ninguna parte. E dixen, bueno, pois xa que teño pois a miña plataforma, ninguna plataforma grande, pero quero dicir, pois o mellor tiña 3.000, 4.000 seguidores por aquela, sabía que pois a miña comunidade pois estaba interesada neso, porque ao final eu o que facía era xa recoller residuos para crear arte. Dixen, bueno, pois a mellor a esta xente interesa lle ver o que está pasando, porque non está salindo en ninguna parte. E subín ese vídeo de... Bueno, pois esta é a situación, isto está pasando, aquí non hai ninguén, o sea, non apareciu nin xunta, nin gobierno central, nin nadie. Eu non sei o que vamos a facer con isto, pero é un desastre. E nada, despois deso a xente flipou porque non estaba vendo eso e tamén pedía máis información, dixenme como está a situación. Nada, Claro. daquela. Nada. O sea, Cando neses... fixen o meu vídeo había 2 noticias de É que periódicos aleatorios non totalmente. chegara para A nada, ninguén, ningún tío. tipo de prensa, Nada. o sea, nada, ali. Tardou... Ata unha semana unha despois, semana, penso, sí. Sí. Tardaron, o sea, cando xa se intentara recoller tal, non viñeran. E claro, a xente pedía pois máis información, saber como estaba, saber se podía ir a limpiar, que facía falta levar, tal. Que hoxe en non día, sabes se sabían hoxe en se día podían sabedes recoller. algo? Que Bueno, eso que vou preguntar agora. no, hoxe en día está exactamente igual que como estaba o ano pasado por E estas alturas. volveron, Sí. aínda máis. Sí. O sea, o que se dixo xa, o que dixen o ano pasado a estas alturas, cando estábamos recollendo, é que xa o segundo día, o sea, o primeiro día ainda vas como dicindo, sí, veña, vámonos Veña, recoller, tope. vámonos recoller. Despois dunha semana xa dis. Imposible. Intentas tal, despois dunha semana non, despois dunha hora na playa, que ves que sales cunha bolsa que non é nin dun kilo da E ves toda playa, a e ves praia o que chea. queda na playa e dis, vale, no, isto nin inda que veñamos 300.000 personas para unha mesma playa con toda a ferramenta do mundo, aparte que a ferramenta non existía, nin existiu en ningún momento, isto non se recolle máis. E efectivamente, este ano cos primeiros temporales que revolven tanto a area de arriba, que na que estaban soterrados, como todo o fondo, volveron a salir, pero é que da mesma maneira na que estaban o ano pasado, fai pues, un ano... E non saleu en ningún lado. Dios, que No. horror. Eu lembrome que estaba con Guille e con Marina recollendo, pero penso que non era na praia de bueno, sí, a de Area Maior, sí, penso que sí que era Área nesa. Maior ou Lariño, creo que foi por onde Lariño, estuvestes. sí, Lariño. E teño aí a foto preto da area, estaba toda a area. Pero é que non vías onde se acababan os pellets, tío. Esa foto foi para min era unha locura no momento, É que eu sinto que o dos pellets olvidóusenos en cuestión de nada. Sí, A xente cando pasou Nun mes. dicía, buah, comparábano co Prestige naquel momento. É que- Dicían, buah, o Prestige, non sei que tal. Durou 2 semanas. No, é que a movida foi que en canto dixeron que non é tóxico tal, a xente dixo, ok, siguiente. Siguiente Sabes? problema. Foi como o máis gordo nese momento. Ujú. A xente dixo, pois ya está. A outra cosa mariposa, seguimos con nuestra vida. É que a xente tamén pensaría, bueno, como está todo cheo de merda igual na praia, pois má merda, da igual. Sí, e máis non só eso, Pero o claro, conto é que como chegaron en xaneiro, e a xente non iba á playa a estender a toalla, a sentarse que era na xusto area, entonces aí foi en fin de ano. Foi en fin de, cando- literal cando foi pasou en todo. Navidades, Entre fin Navidades e fin de ano, 26, como- 27 de diciembre, por aí nas fora. mellores datas para que Como pasou aí. todo o mundo se accione, sabes? Como pasou aí,
de aí a verán, pasan uns meses nos que se enterraron, os volviu a levar a marea, en verán o mar está moi calmiño, non revolve todo eso, non nos volve a sacar a flote, porque ademais os peles flotan, cando hai estes temporales flotan e quedan outra vez na superficie. Como cando chegou o verán, estaban bastante tapados, que se vían, O que pasa é que moitísimo menos, tiñas o mellor que fijarte, aparte non se ven, o sea, son unhas boliñas blancas enanas que parecen cunchas, é unha cousa que non se ve tal. O mellor, se pasara en julio ou en agosto, a xente ficáballe máis, porque, yo non quero poner mi toalla al lado destas cosas que non sei se son tóxicas. Aí o mellor, tamén os de tal, dicían, é que, peligro turismo. Aí non podemos xogar, non la vamos a recoller isto, ya. Pero pasou en xaneiro, a playa só baixamos, os que baixamos tamén en xaneiro, Os veciños. e non lle importou a ninguén. Cada canto baixades vos á playa, chicas? Por exemplo, ti, María, cada canto baixas? Todos os días. Todos os días. E Porque ti... Unha vez a semana, máis ou menos. Vale. Como vedes o tema de que o mar trae cousas? Imparable. Completamente. O que vemos na praia non é ningún 5% do que está no fondo do mar. Literal. E ainda así, cuidado. Ainda E así, a playa está chea de merda. é máis mar aberto, porque, por exemplo, eu agora vou a Bastiagueiro, que, bueno, non ten forza esa praia, porque hai moito surfista e tal, pero non é a forza que hai en Louro, por exemplo. Eu cando vou de limpeza no faro, xusto o faro de Lariño, atopeime un día é que tropecentos electrodomésticos que xa se deixan ali e tal, pero atopeime moitísimas trampas para pulpos, que en principio en Galicia son ilegais, pero veñen as de Portugal. É que o que podes atopar de basura nesa zona é 3 veces máis que a zona no que estou agora mesmo. Pero é que non somos conscientes do que hai por aí. A mí non me gusta o submarinismo, pero é que se vamos para aí abaixo, flipan os submarinistas. Que é o que máis se atopa? O sea, que é o que máis trae o mar? En porcentaje, o que máis encontras, se a mellor ti vas á playa encontras 1000 botellas e o que sea, pero en porcentaje o que realmente máis hai no mar, no océano, son restos pesqueiros. Restos de redes, aparellos, porque, pois son os que están traballando aí, e plástico tamén. Cando non valen máis pícanse, quedan aí. Hai xente do mar que está moi concienciada co mar, pero hai outra moita xente que non lle importa para nada, que é o seu sitio de traballo, pero que non o consideran unha oficina na que tens que ter limpio tal, é tan grande que non importa, sabes? É que hai esta sensación, eu creo, de que como o mar é tan grande e tan tal, claro, que máis que non vai chegar. Non nos vai a chegar a pero, nadie. Pero cando publico as limpezas, o guai é que sigue moita xente do sector pesqueiro. Eu unha vez que un chico, acórdome perfectamente, mandoume un mensaxe enorme e dicía, por favor, non publiques isto, pero quero contarcho a ti. E dicía, eu son, non era patrón, pero, que o seu patrón de barco non había nin basura no barco. Eso era algo normalizado. A ver, non vou dicir que todos os barcos non teñan basuras para tal, pero é o que di ela, que unha parte do sector pesqueiro está concienciado e a outra, el dicíame, é normal que non haxa basura e a basura sexa o mar. El dicíame, como estou eu? Non lle podo dicir nada ao meu patrón, pero interiormente, tío, teño que desahogar con alguén, sabes? Entón, esa mensaxe... Eu creo que o conto é ese. Ti cando estás no mar, e sobre todo cando estás traballando no mar, que estás dentro do mar, velo tan grande que dis, inda que eu tire esta cabicha, tampouco, Claro, non pasa nada. Pero son moitas cabichas ao día e non é só eso, son ao mar chega todo. O que nós facemos aquí é máis o que se fai alá. Quer dizer, non se lle pode botar a culpa só aos mariñeiros, tamén, porque todo o que nós facemos en terra acaba no mar. Pero sí que é verdad que dentro do sector pesqueiro hai moita inconsciencia, porque pois é que anche dá de comer, sabes? E moitos non o cuidan. Eu creo que cada vez máis, que cada vez a xente está máis concienciada, incluso xente, pois xa mariñeiros vellos, que din, claro, é que eu penso en como facíamos antes, que barbaridade. Eu penso en que antes estaba no mar, estaba na vaca onde fora, e eso, non tiñamos lixo dentro do... Eu penso que tamén o ven agora o coller as redes. Que hai moita máis basura que antes. Pero non só eso, é simplemente porque tamén se fala, porque, joder, gracias a Dios o mundo cambiou, vaste dando de conta de cousas que antes tiñas normalizadas que agora diste, isto non é normal, nin de coña é normal. É eso, de xente que traballou toda a vida lá e que baleiraba os botes da pintura cando se lle acababan, baleiraba xa pola borda e dicía, claro, como facíamos eso? Claro, pero no momento facíalo. Pero xente que agora sale ao mar
E non fai para nada eso, o sea, que xa cambiou, que xa sabe que as cousas son distintas, porque pois hai xente que está machacando con Home, que Rogelio, eso por non pode ser. exemplo. Rogelio, por exemplo, un exemplo dun mariñeiro como a capa dun pino, o sea, hai xente que realmente que sí que cuida o seu, que sí que cuida no que está traballando. Hai outros moitos que non. E axuda que a xente de hai algún dentro patrón maior fale que deso. mete Claro. medo, pero... Axuda moito que a xente de dentro, a labor de Rogelio, sempre o digo, tío, é amigo meu, en plan, que a labor que ti fas dende dentro é 3 veces mellor que Sí, porque ao mellor supoño que tamén chegará máis fácil a Claro. eles mesmos. Quero dicir, tamén o tomarán a él como un máis referente que ao Claro. mellor se decimos vos ou nós ou que quen alguén que sexa. traballa no seu día a día da Claro. persoa que quere concienciar, ¿no? Entón Totalmente, eso é super importante. Pero o que dicíades tamén que todo o que nos tiramos tamén chega. Enseñabarnos ti antes aí, Paula, Os un centolos. vídeo. Eran centolos ou eran nécoras? Non estou segura, fixen Bueno, así como centolos, lo que sea. Son centolos, sí. Vale, pois as centolas esas aí todas coas toallitas, É que todas asqueroso. enriba. É O que sea, quero dicir, e ao sí. final, xa ainda que sexa por puro egoísmo, eso ao final vámoslo comer nós. Totalmente. É que- A mí iso é unha cousa que me fastidia especialmente no tema de cando hai como campañas para non contaminar o mar, Sí. que moitas veces o foco está posto en, no, aquí iso vámoslo comer nós. E é como, vale, E aparte aínda son que non seres o vivos. comésemos. Totalmente. En plan, Se merece tío, vivir, no sé. sabes? Es que, Dios, é Sí. sempre todo humano. Pero é teste como, que tío. poñer como no individualismo que hai hoxe en día Claro, na no, é sociedade, verdad. entón, Eu sei literal, como entra tes que ben, chegar por así. desgraza, sí, pero, tío, moléstame moito. Porque a xente vai ao seu, literal, non como sociedade, entón tes que dicir, eso valo comer ti. Sí, e así é a única Ou o maneira de teu que pai, entre. sabes? Ou o que sei. Sí, totalmente. Bueno, Ao final, hai un tema. Bueno, sí, di, que bueno, vas a este dicir? tema. Este tema. Este tema. Altri non. Altri non, por favor, e gracias. Exacto. Luis Taera, Facedelle caso. levamos meses, bueno, semanas, sí, vendo como... en absolutamente todos los anuncios diciendo que su tierra Galicia está en peligro. Soño con esta persoa. Non me extraña. E non Altri no bo non. sentido. Non vos... Coño, son Eu- pesadillas. eu a mí non Hai me vos son demasiado pesadillas. diñeiro aí posto. É Eu- unha locura, esta tío. campaña, É unha barbaridade. Que son consciente que é para ben. O sea, estamos Pero, falando da de Luis campaña Taera contra ou Altri. da campaña. Eu son fan de Luis Taera, a verdad. Es el mejor, es el mejor. Encántame. Queremos Ah, a Luis Taera sí. desde aquí. Además, como eu creo que super ben escollido, tío. Sí, Porque, súper. Para Sí, todo sí, sí, estado, Porque ver a a- Luis Taera digo, a "Joder, me templanza mata". É que que mete ten. medo, Sí, joder, sí, exacto, sí, tal sí, cual. sí, sí, Di, sí. no, no, Así no, que entonces, bien. entonces paramos. Quietos, no. Altri, no. Bueno, é que neste sentido, ao final, estamos falando dos pellets, bueno, da contaminación do mar, pero falamos antes dos pellets. Claro, preparando o episodio e tal, a mí me unha cabeza, bueno, a todas, o tema do Prestige, e tamén outro que para a nosa xeración creo que non é tan coñecido, pero, porque non foi como tan masivo como o Prestige, pero foi o do Mar Exeo, tamén na Coruña, uns anos antes. Ti sí, que eu non tiña ni idea desto. Eu vi nun documental, hai un... pero non sabía nada. E vean que son de preto, pero bueno, de preto, bueno. Tal, a cuestión, Galiza paraíso natural, pero Hasta que necesitamos punto? industria. Porque Entonces, como é isto? Como é isto? Tema industrialización en Galiza, lista paraíso natural, compatible coa industrialización, como vedes? Isto É sí un que é melón. complicado, Bueno, a ver, o que eu opino? Sí que é verdad que pois a industria existe, ten que existir, témonos que manter, somos moitos no mundo e fai falta unha industria, un tejido industrial para que nos manteñamos. Galicia estuvo sempre pois a cola do desenvolvemento e pois en parte son boas noticias que teñamos industria de noso, que pois que a nosa xente teña traballo para traballar aquí, sí, pero joder, xa que estamos vendo como a industria desfixo outros moitísimos sitios por facerse mal, por que non, si queremos implantar aquí industria, non implantala dunha forma que sea realmente sostible, que dé postos de traballo de verdad, que dé postos de traballos que se vayan alonjar no tempo, que non sea unha cousa de 2 anos para montar a planta e despois a túa casa. Fai falta industria, fai falta, pois eso, que teñamos esas oportunidades aquí, que a xente se poda quedar a traballar aquí porque hai onde traballar, pero de que forma, non? Que tipo de industria queremos, eso, que é o que vamos a vender de Galicia despois, non? Cal é a imagen que vamos a poñer? Pois unha fábrica gigante. A quen lle interesa eso, sabes? Non. É que Penso
penso que o problema é que as ofertas que veñen a Galicia non son as máis beneficiosas, quizáis. Claro. É como o meu concepto que non sei, que cando ven opcións para Galicia, pois son as últimas da lista polo beneficio da nosa terra, literalmente. Entón é como, vale, dasme estas opcións, temos este emprego que despois é menos do que din, e van destruir absolutamente todo, pero son as opcións que temos. Entón é un problema enorme porque entras no debate de, vale, queremos industrialización aquí e a necesitamos para traballar na nosa terra, literalmente, pero a que prezo? Pero interesanos esta industria en concreto, quero dicir. Home, eu o teño claro. Claro. Que eu o teño tan claro como o Luis Taera. É que ao final se cadra para as empresas que venga como en Galiza como un branco rollo, aquí ainda fa falta a industria e tal, aí temos. Sí, Pero aquí hai claro, sitio. Efectivamente, Claro. tal cual. Pero claro, nós ao final podémoslo ver na liña do que comentabades vos, como realmente temos que pasar o paso previo que outras terras xa pasaron. Claro. É que se contaminaron muchísimo, rollo, non podemos dar o seguinte paso. É que xusto E xa hai aquí, outro tipo aquí de temos un industria. exemplo de que en Portugal esta empresa Claro. E Pues, quixeron. É que Sí, é que eso que iba a dicir, Sabes, o sea, o problema xa non é só non que é- cheguen claro, as non é algo ofertas novo, aquí, o problema é sabes? que ti como administración aceptes a oferta. Claro. Sí, porque non te importa unha merda a terra na que ti estás administrando. E xa está. O sea, eu creo que é simplemente eso. Ojalá non nos fixera falta industria para nada. Pero fainos. Todos pudéramos traballar comer do aire, pero non, fainos falta. Eso, traballar hai que traballar. Pois o que temos que intentar é que se Chegar a vamos un a crear equilibrio. industria, que temos aínda sitio para creala, temos, pois eso, se vamos a meter millóns en creala, por que non a vamos a crear ben co que falamos? Xa hai exemplos de todo o que saliu mal. Está claro que a industria vai ter un impacto. Eso 100%, e casi sempre vai ser negativo en moitísimos aspectos. Vamos a intentar minimizalo o máximo posible para que podamos ter esa industria, ter esas oportunidades e non joder todo o que temos ao lado, porque ao final, si acabamos con todo o que hai ao lado, esa industria acabase tamén. Durará uns anos, pero chegará un punto no que se acabe tamén porque xa non hai de onde tirar. Xa non hai onde plantar outro colito porque xa a terra non cho quere. É Non que sei. eso que decir xusto, eu creo que hai dous problemas tamén aquí en Galicia, máis alá de movidas en plan Altri, pues eu que sei, a mina de Touro, tal e demás, aquí temos dous problemóns tamén que son os eucaliptos e os eólicos. Total. É que é unha locura. Que está Eu así. vin en tren Coruña-Santiago, basicamente. Eucalipto, Eucaliptos tras todo o eucalipto, camiño. tras eucalipto, tras eucalipto. Total. É unha locura, Fomos nós outro día a Cabana de Bergantiños. En escapada romántica. En Escapada Romántica, De Carlota Carlota e Maseu, Leila. efectivamente. A un sitio perfecto, fantástico. Miramar Tipo hoxe. Stays, se a alguén le interesa. Eólicos, uno tras outro, tras outro, tras outro. E aparte acórdome que Carlota como que lle chocou que houbera tantos. Sí. E foi en plan, sí, es que sí, é que non hai outra Que en cousa. As Pontes, por exemplo, ti estás en As Pontes, miras ao redor, duns anos para aquí estamos rodeados, literal. Non hai prácticamente ningún monte que non teña eucalipto. E a cantidad de parques eólicos que se veñen encima, que están paralizados Sí. e tal, pero que poden salir podrían O sea, adiante. que sido. son consciente, Claro. claro, aí Que sí poden ser. entra Sí, o de ainda sí. energía verde, pero a que prezo, E que sabes? ese é o rollo, que o problema grande que hai cos eólicos é que non é Altri. Altri é unha cousa que por todos os lados está mal. O sea, non hai por onde Non hai por onde collelo que collelo. isto está mal. Quixeron facer o do Liocel, non sei que, xa sabemos que é mentira. No, é como a ninguén, o sea, ninguén pode dicir, no, é que Altri vai ser algo que nos vai traer moitísimo, é sostible, tal, non sei que, non se pode dicir. Que pasa? Que cos eólicos sí que se di. Que son as renovables, que é o paso que temos que dar para ter unha energía verde, que sea de kilómetro cero, non sei que, pero se non temos para nós, que é toda para fora, nós non quedamos con nada, estades nos destrozando todo un monte inteiro, xa isto non é noso, xa isto é dos noruegos, fan o que quieran con o sea, é como eso, teñen a excusa de que é energía verde, é de que é renovable, é de que, pois, non quere a Agenda 2030, non queríades tanta renovable, non queríades transformar a industria para que fora así, non sei que, sí, pero non así. É que Tal ca cual. forma que está plantexada a enerxía eólica, teño un vídeo grabando literalmente preto dun eólico e a forza que ten o sonido é un problemón para o tema dos animais, por exemplo. Bueno, hai moitísimos choques de aves, evidentemente, co tema dos eólicos. Eso é un problemón que, bueno, eso leva anos de estudios científicos que xa se sabe que é un problema. E agora están poñendo eólicos que son incluso máis altos. Non sei se bichedes que hai
non os de antes, senón que son eólicos xigantes. Tremendos. Eu penso, tío, ca cantidade de melloras tecnolóxicas que hai hoxe en día, non podemos minimizar e mellorar unha unidade de eólico para recoller a enerxía que se precisa en vez de ter 5 eólicos, non sei. Non son ingeniera, evidentemente, pero podemos facelo. Queren as empresas, iso é outra cousa. E por eso non collo marcas de enerxéticas. Por esto mismo. Aínda que paguen ben. Sí, Pero sí, iso é verdade. saben perfectamente de que vai o tema. E como vedes, por exemplo, vos en Galicia en, non sei, en 50 anos? Espero que non así. Pero no meu interior sempre digo que a noto estancada. Sí, estancada no sentido de que a xente quere avanzar, pero non sei por que hai algo que penso que frena o tema, pero Non non despertou sei. do seu sono. Pois o que sexa. Well, algo. Bueno, que custe creo que antes íamos anotado 100 anos, pero Leila dixo en 100 anos ao mellor estamos, sabe Dios dónde. Só lo pregunto por É que eu non vi o 50. guión. Ah, vale. Bueno, Bueno, nada. 150. É que eu en verdad cando estábamos facendo o guión, sí que é verdad que o dos 100 anos dixen, vai, que en 100 anos vamos a Ti decir que 100 anos. pensaches? Buah, que en 100 anos non hai nada. O sea, Bueno, real. home, non, É que eu sou moi pesimista, En as 100 cousas como anos son. cargámonos o mundo A ver, é que ao directamente. final Sí, sí, temos que ya. ver tamén en 20 anos, 25 anos que é o que levo eu aquí neste mundo, Sí. non cambiou nada. O sea, dentro de outro, o sea, cando eu cumpla 50, non creo que cambie moito máis. E xa pouco queda para chegar aos 100, que dicides. Creo que cambiamos moi pouco a pouco, non só en Galicia. O mundo en general falle falta moito tempo para irse adaptando aos cambios e tal, e en Galicia eu creo que máis Aínda ainda. máis. Porque ainda estamos atrás, ainda que hai moito motor de cambio, somos moitos miles de personas, porque cando estamos aí no Obradoiro, enchemos o Obradoiro, dixo eu, no, mañán isto cambiou xa, estamos listos. Pero non, porque a realidade é que vamos moito máis lentos, a realidade é que vamos a eleccións e veña outros 4 anos con mesma merda, entonces vai ser complicado avanzar, pero vamos a avanzar para un lado ou para o outro. Entonces, sendo un pouco optimista, pois non haberá tanto colito e haberá máis carballos, máis castiñeiros, pero Eu, Ojalá. eu sou super pesimista nesto. Pois eu sou moi optimista no bueno, moi optimista tampouco, no, pero moi optimista no sentido de confío moito na xente. Eu tamén, sabes pero que nestos pasa? temas no. que No. eu O sea, na xente a nivel social, A nivel me refiero. claro, sociedade. Claro, a personas civiles, digamos. Eu confío moito na xente, por qué? Porque estou aquí na miña burbuja, veño hoxe a gravar o fallado, todos somos chicas de puta madre, que estamos como con esta Sí. mentalidade Pero e tal. entra pola porta outra persoa. Claro, entonces eu non suelo salir desta burbuja, o sea, non é que non me relacione con xente, non, pero sempre estás máis la ou menos... pechada no fallado. María xa non volve a Non volve casa. nunca Non volve a ir á playa de Bueno, Roma, igual que a ni de ti, coña. igual, Eso, a xente ca que te relacionas normalmente, pois é afín a ti, entonces ti dis, no, isto vai cambiar, porque mira que consensados estamos, que xa fixamos isto, xa o meu amigo que tiraba as toallitas polo váter, Lois, deixa de tirar toallitas polo váter. Por favor, Lois, non te Iso, coñezo, por por favor, Lois. O meu amigo que tiraba as toallitas xa non as tira porque xa lle berrei 400 veces, entón xa deixou de facer eso. Vamos ben, vamos no bo camiño. Que pasa? Que é o que di ela, ahora entra na taberna Fulanito. de repente soltache unha barbaridade fascista que quedas temblando e ti, no, claro, o mundo non é o mundo no que eu vivo, o mundo é o meu e máis o de Paco. Paco ten outra burbuja que é exactamente igual a él. Entonces, claro, aí é cando estina. Non nos chegan 100 anos para plantar nin 2 carballos máis. E menos que a repercusión que hoxe en día ten como que Ser o reaccionario, algoritmo, sí. incluso nos nosos móviles, estás na túa burbulla aínda. Porque mostrache o que queres ver da túa burbulla. As cámaras de eco. Sí, estamos así como sempre nas burbullas. Pois, bueno, neste sentido xa falamos un pouco de greenwashing e do perigo para os, por exemplo, no tema dos eólicos, do perigo para os animais, pero eu tamén quería falar un pouco do tema dos das especies en perigo de extinción, que ao final o tema consumismo, tema los muchos males del capitalismo e demás, claro, non axuda en absoluto. Vos como vedes isto? Non sei se dende pequenas, porque, por exemplo, cando falábamos antes de concienciación nas escolas, eu sempre lembro, Dios, isto é como super anécdota, pero bueno, vou contar. Unha prof miña de inglés, cando, non sei se era de primaria ou da ESO, non me acordo, a verdad, de primaria, creo. Acórdome perfectamente que nos puxo un vídeo do Ártico que se derretía
e había un oso polar que estaba quedando sin casa. En plan, o sea, non eran debuxos, eran imaxes reais, e o pobre oso estaba como nunha placa de xeo, tiesísimo, en plan, tío, está se derretindo todo isto, voume caer, o sea, acórdame que me marcou Eso un creo que non montón. lo puxeron a todo A o todos, mundo. sí, 100%. E Sí. se non iso, algo polo estilo, que o vexo moi ben, sinceramente, pero, Dios, o sea, tampouco como, o sea, como que me marcou moito, como en plan, unidade, alumna, niña pequeña, pero tampouco nunca atopei como a maneira como de realmente aportar eu algo nese sentido, ou A ese oso. saber algo, claro. Claro, sabes, Pobre pobre oso. oso. En plan, Pero a claro. imaxe era o mítico oso polar famélico tamén. Pues, estaba un pouco sucio, eso sí, fíjate, estaba un pouco O que sucio. cae, non? Que Claro. intenta agarrarse, pero cae, porque Claro. se lle vai desfacendo. Sí, o mítico. É que mítico. esa é traumática. É que sí. esa é Cando eres supertraumática. pequena. Claro, entonces quedache como cosa, bueno, que falábamos antes, que polo menos ser consciente, pero claro, jolín, en plan, os pobres bichos, sabes? Eu penso moito neles, bueno, nos dinosaurios, porque me gustan moito os dinosaurios xa chegamos un pouco tarde, Sí, verdad? sí. Por lo que sea, pero sabes, non sei, como hai moitas especies, ou por exemplo, hai 200 anos que, bueno, con el colonialismo e las cosas, a peña tamén empezou, bueno, a peña, os señoros, empezaron a cazar un montón de bichos, mira o dodo e tal, extinguironse todos, en plan, tío, isto ten parada en algún momento, o sea, porque aquí cando parece que xa nos concienciamos rollo, bueno, deixar de cazar bichos por sus colmillos ou sus cosas, pois veñan os eólicos e os bichos que fan, sabes? Acaban os jabalís nos contenedores da Coruña. Eu creo que a solución creo que nos extingamos nós. Sí, Sí, total, Podes ojalá. facelo compatible, como a nosa vida hasta ahora, de novo, co capitalismo, o sea, non sei, como con cuidar os nosos iguais, realmente, o sea, porque vivimos na terra igual que a eles, sabes? O problema No. é que a ti chegouche ese oso polar cando eras pequena, pero de normal non estamos acostumados a conectar co dolor de algo que vemos a través dunha pantalla ou algo moi lonxano a nós. Por exemplo, eu non fun nunca a ver un oso polar en... Por desgracia. Ojalá real. Pero non nun zoo, sabes? En liberdade. No, sí, tal cual. Pero o tema é que non conectamos con cousas que non temos no noso día a día. Hai moitísimas persoas que aínda que queiras, como que non che chega de todo, non? Entón, é un pouco imposible que a persoa que despois intenta enlazar X cousas pense nunha especie en extinción que quizáis dalle bastante igual. E hoxe en día temos unha porcentaxe enorme de animais que non coñecemos e se están extinguindo, literal. Eu creo que eso xa é como moi irse ao extremo, non? De animales que se están extinguindo, evidentemente é unha problemática, hai que falar de eso, non dixo que non, pero creo que tamén temos que traelo un pouco máis ao noso día a día, a ver, que están matando a porcos e a milleiros todos os días, hai macrogranxas, como pode existir eso? E comemos carne. Claro. É para nós, é como se alimentan eses animales, pois tamén casando, collendo, pescando unha barbaridade de peixe para facer fariña, meterlla polo cu, o sea, é todo tan barbaridade que creo que ao mellor quedámonos un pouco frívolos en irnos a esta especie en extinción super rara, que non sei que é consecuencia, o sea, que No, se pero extingue esa especie totalmente. é consecuencia de outras 1000 cousas que pasaron antes, pero creo que nos podemos ir a algo moito máis cerca de nós, polo que di ela, sobre todo, de a ti costache moitísimo traballo empatizar con algo que tes tan lonxe, sabes? Con un animal que non vas ver nunca na túa vida, con unha cousa que a ves no teléfono e nunca máis a vas volver a ver. Creo que é moito máis fácil, ou mellor, ou non sei, pero creo que temos moito máis cerca, pois, pensar nas macrogranxas que podemos ter aquí, en como se están tratando eses animales, en para que se están matando todos eses animales, na forma na que nós consumimos animales. Eu sei que é moi complicado, que non todo o mundo vai ser agora mesmo vegetariano, nin vegano, nin son eu tampouco. Non podo pedilo, non? Pero pensalo un pouco, sabes? E dicir, no, pois isto hai no que reducir, porque é que a pesca masiva de tal especie está supoñendo un problema, xa non só a esa especie que se acaba, xa non imos poder, o que dixías ti antes, de non é só que nós non o vayamos poder comer, é que deixan de existir no mundo. Claro. É que non o comemos nós solos, é que ao millor ese peixe era a presa de outro peixe, quero dicir, é unha tan... cadena. En fin. O tema é que pensamos que como hai tantas especies de animais, non todas teñen como unha función no ecosistema, na ecoloxía. E a min, ecoloxía era unha asignatura que me gustaba moito, pero en Vigo era unha asignatura un pouco complicada de aprobar. Suspendina varias veces, pero era moi interesante porque dicía, che, cada animal ou cada cousa que hai no ecosistema ten unha función, aínda que ti non a vexas,
a abella que vai por ali, que somos conscientes de que ten unha función, pero tamén a formiga, pero tamén unha mosquito. avispa, pero tamén unha babosa, pero tamén... Entón, darte de conta que todos os animais que ves literalmente teñen unha función e están aí por algo, por evolución, por selección natural, en plan, non chegaron así, ciencia infusa, non sei, é como darse de conta. A min gustame moitísimo un exemplo que teño no libro meu, que é dun parque, bueno, era un experimento de cerca de 1900, e foi que introducir lobos nun parque fixo que cambiase o curso do río. Wow. Literal. Podedelo buscar en Google, pero bueno, así a modo resumo, que querían como non mermar, pero bueno, equilibrar un pouco o tema de como estaban diferentes especies nese parque e introduciron uns poucos lobos que fixeron que evidentemente se equilibrasen todas as especies, cambiaron o curso do río porque claro, os ciervos iban a beber, entón pisaban a erva, entón crecían as plantas do outro lado e foi cambiando o curso do río, que pareceume precioso. É un experimento super bonito, se queres buscado despois, pero Pois sí, sí. Dios. E agora queremos quitar os lobos cando é unha parte super importante do equilibrio. Guau, Cando do os lobo. quitas, estás empeorando que pensas que vas mellorar, basicamente. Oi, o cubo do lobo, é Ese miña é outro tema madre. tamén. É que se me poñedes aquí podo Es que- soltar No, é tantos que- melóns. Es que... Buah, eu polo do lobo, vale, vou recomendar un documental. Vale, a ver. Hostia, espérate, porque me estou confundindo, non sei se era, o mítico de Jordi Évole e Mailo Salvados, que ahora sabedes que os Salvados fai no Gonzo. E non me acordo se, creo que era un Salvados, sí, un Salvados con Gonzo. Era sobre o tema do lobo. E de verdade, o sea, vino así, hai un tempo como, sin máis, pa velo, e pareceme como que está super ben tratado. Rollo como... Claro, as dúas partes, no? Parte ecoloxista, parte jandeiros e demais, pero dunha maneira que de verdade, o sea, se podedes velo, non me lembro do título, a verdad, pero bueno, os Salvados en canto ao lobo, que iso buscar en internet salvos fijo, e, jolín, bueno, no que dicía María antes, do tema das macrogranxas e demais, claro, aquí tamén está o tema do intensivo e do extensivo, que ao Claro. final, claro, que é máis rentable. Pois como a sempre, pois terás galiñas. Capitalismo. Claro, un día máis, sabes? Sí, terás galillas encerradas. Ter as galiñas pechadas, Oscuras. non deixar amablemente correndo por aí, pois as ovellas e tal, non, claro. E ademais, isto tamén escoitei por aí hai pouco que a xente que quería facer extensivo pero de galiñas, dicía, tío, é que non podemos porque pídennos demasiado espazo, bueno, demasiado. O sea, como non sei se eran como 2 metros cuadrados por cada galiña, unha cousa así. E claro, decía a xente, a min gustaríame facer eso, pero que tampouco teño como as capacidades económicos como para adquirir tal terreo e que me saia rentable de maneira que tal. Entonces é como que está perfecto que hai esa legislación para que os bichos, bueno, chamo os bichos. Sí, pero ao final é restrictiva e lévate a Ao final non é que optar por ese o- modelo porque é Claro, inviable. a peseta acaba Claro. sempre no Efectivamente. O sea, unha Porque ti empresa, tes que comer. claro, e unha empresa que se puidase permitir ter esa cantidade, esa extensión de terreo e eses medios e demais, curta costes, Claro. abarata costes para que lle saia Total. máis rendible e ao final as galiñas tendo un espacio para estar amablemente, pois están nas súas xaulas e teñen o triple de galiñas e fan o triple de carnes. Efectivamente. Entonces, é todo así, Efectivamente. E, bueno, pues nada, E así falando todo un tamén co bucle. tema do capitalismo, pero se me ora a mente, bueno, en Pontevedra hai moita granxa para facer abrigos de pel. genial. Non o sabíades? Eu sí. Pois verdade sí, que no. outro problema que sumai. No, pero é un problema porque moitas veces escapanse eses animais. É un problema para a fauna increíble por esa zona. Pero claro, é algo que non se falaba moito. Eu vai pouco non sabía que había tanta granxa peleteira por Pontevedra. Porque, claro, esas son especies que non son de ali. entende? Claro, normalmente o bisón americano penso que era, que o de aquí é o bisón europeo. No, estou falando Pero sen hai saber bisóns? datos. Non me gusta decir algo concretamente, pero de sí. normal penso que non era unha especie de aquí. Vale. Entón era un problema porque cando sae da granxa ou se escapa ou tal, Que desplaza pode de ser, aquí, exactamente, claro. pero bueno. Vaya movida. O tema de É máis que movimento cando de se especies escapan é un non rollo. escapan dous, sabes? De repente Claro, tas 300 de repente- bisóns polo monte Literal. que quedan os conexos que din o sea, como Que hacen estes claro, aquí? é como Quiénes mellor sois? si teño un ou dous, bueno, sabes? Ariana, Claro. what are you O que- doing here? Literalmente. Claro, chegache unha manada e diste En plan, well, é hora de morir. ¿Sabes? E o paisano O que pobre lle coello, quedou plan, será non sabe que va a hacer. Sí, pero é que... En problemón. Bueno, chicas, vamos a ir cerrando. Eu quería preguntar unha cosa que non lle preguntamos a María,
que, claro, ti fas as túas xoias pois a partir de, sobre todo, de redes que atopas na playa e tal. Como é para ti ese crear dende a reciclaxe? Crees que a xente lle gusta especialmente, que estamos moi concienciados agora e tal, no? Este tipo de produtos? Sí, eu creo que a xente encanta e eu teño como dous tipos de público, un é o que é pois puramente pola estética, pois porque lle parece bonito xa está, e ao mellor nin che pregunta o que leva dentro, non lle interesa e tal, perfectamente, pagan o mismo, así que está ben. Pero despois teño outro que sí que ven moito máis buscando ese produto sostible, ese que teña pois un sentido, non unha historia detrás. A min gustame moitísimo esa historia que pode contar, pois este pendiente que teño posto, que ten unha rede que en algún momento tuvo unha vida traballando no mar, e que agora pois levo eu encapsulado dentro do tal, pois a min gustame ese pensar, non? Ese dicir, bueno, pois eu agora levo algo no meu corpo que xa tuvo unha antigua vida mariñeira que agora é unha xoia que me acompaña, e traballar con eso para min é o que lle dá sentido ao meu traballo. Eu sempre dixo, non son xoieira, eu non estudiei xollería, eu son diseñadora de moda, e gustaríame pois diversificar un pouco ese traballo, pero comer hai que comer, e ahora mismo o que me dá pasta é isto. Pero eso, a min gustame moito. Eu cando estudiei diseño de moda tamén pois fui neses primeiros anos nos que xa se sabía, non? Pero cando me empecé a dar conta de vale, eu quero me dedicar a isto e resulta que isto é a segunda industria máis contaminante a nivel mundial. Eso sí que non o quero, o sea, quero me dedicar a isto, pero non desta forma, non quero contribuir a isto. Entón xa desde os primeiros anos da carreira intentei pois que os meus proxectos tuveran ese sentido pois sostible. Que pasa? Que ti pois estás facendo eses proxectos que é sostible. Comprarme un algodón orgánico de non sei que, aquí volvemos ao mismo de antes. Como te pagas eso? Nada máis sostible que ser pobre. Eu chegaba, mandabanme facer un proxecto de, mira, tesme que facer 3 looks completos de tal, non sei que. Teño retais Vale, na casa. entonces iban a algunhas compañeiras que podían, tal proveedor, unhas telas preciosas, unhas cousas que podías escoller a caída que ti querías, non sei que, eu tiña que ver o que me quedaba na casa. Si esta cortina mamá non a vas usar máis, pois porque vou facer tal. Esta colcha, pois saco yo relleno a isto en vez de pajar o relleno. Pois veña, vou facendo así. Entonces, ao final era o que podía facer. Para min, era como, non me queda outra, pero ao mesmo tempo os profesores voulle vender como isto está super pensado, porque eu quero ser sostible, tal, non sei que. Perfecta, considero. Porque, quero dicir, realmente, O match. eso a min sí que me gustaba, sí que quería facer, pero por outra parte, eu non tiña outra oportunidade, porque ao mellor eu si pudera, era sostible, pero de comprarme unha tela sostible que fora xusto a que eu quería, con esta caída que eu quería. Non pudo ser así, tuven que coller a colcha e desfacela, sacarlle o relleno e despois que a outra parte facer tal, pero bueno, a min valiume, eu pois acabei por esta outra parte de, eu, bueno, a parte, pois a miña inspiración sempre estuvo no mar, na miña terra, na naturaleza, e cando surgiu todo isto do proxecto fui co TFG, que tiña que facer unha colección de moda, e eu puxeme como requisitos autoimpostos de que foran unha colección sostible e que ademais que a inspiración seguira sendo esa que me acompañara pois toda a miña vida de pois o mar, a naturaleza, tamén os traballos no mar e tal. E aí utilicei pois os neoprenos que tiña meu pai na casa, que o neopreno despois duns anos ti non o podes usar máis para o que é, porque cuartea, desfais e tal, pero sí que podes usar como unha prenda de roupa que non se vai meter no mar ou que non vai ter que ter ese traballo. E bueno, pois gustábame tamén contar esa historia dos neoprenos usados, dos neoprenos reventados, e pois recuperei eses neoprenos, fixenlle pois unhas transformacións, e aparte recollín ese lixo e incorporeino tamén nas prendas, e bueno, tamén con outras telas que pois tamén eran de outros proxectos, tal, outras que sí que tuven que comprar porque senón era imposible acabar o proxecto, pero que tamén eran pois de sostibles, tal, non sei que, bueno, toda esa historia. Para min é o que lle dá sentido a ese traballo de diseño de moda. A min encántame, é unha pasión para min, pero non a podería facer solo por amor ao arte, por dicir vou facer algo bonito, xa está, vou facer algo artístico, xa está. Para min o que fajas artístico ten que ter un sentido e ten que ter un propósito ou un algo detrás. E para min é isto. Oye, que bonito esta reflexión de repente. Me ha encantado. Bueno, unha cosa que non dixemos tamén, Paula, acabas de sacar libro. Eres naturaleza, chamase. Sí. Se non me equivoco, non? Por favor, se algunha editorial galega quere comprar os dereitos, e que estuve en plan, claro, son nova neste sector,
eu dixenlle a editorial, buah, encantaríame facer a versión tal, e dime, sí, vale, se atopas algunha editorial galega que quera mercar os dereitos, e en plan, por favor, Galaxia, a xente por está favor. esperando Precisamos. a edición en galego. Pero sí, está funcionando moi ben. Se a unha verdade editorial é- non está vendo, que lo Sí, sepa. non sei, está gustando moitísimo porque é un tema basado na desconexión ca natureza, non sostibilidade 100%, sí que hai capítulos de sostibilidade, pero sí que é certo que menciono moito pois as nosas compras importan, o comercio local, a fast fashion, falo das redes sociais e o fast content, slow content, como bueno, é o que dicíamos antes, son melóns, pásome o libro abrindo melóns todo o rato para reflexionar e darlle unha volta a todo, basicamente. Sabedes de que me acabo de acordar agora que falastes das redes sociais e tal? A movida esta que saleu fai un par de días da IA esta que está creando as imágenes estas De estudio Ah, de Ghibli. estudio, sí. que gastou non sei cantos miles de millóns de Moitísimo. litros de agua. Sí, Inda de por riba. Que barbaridade. sí. O sea, a ver, porque Sí. aí gasta moitísima agua ao general, en plan polo... Sí, para no no momento de ¿cómo se procesamento e Sí, enfriamento. exacto. Sí, bueno, pero das sí, máquinas. ata o CEO de eso en concreto, que non me lembro como se chamaba ahora a empresa, Mandou dixo parar. é que están Ai, derretíndose os OpenAI. servidores, literalmente. Que barbaridade. E que necesidade tes ti de ter a puñetera foto con teu irmán de estudio? A ver, É o por favor. FOMO. Eso que foi É o É o Tío. FOMO, literalmente. Literalmente. Sí, Increíble. barbaridade. É como, antes deste hai uns estaba se puxara de moda a mítica foto rollo de anuario estadounidense. Sí, Ai, exacto, sí, total. tampouco a fixen. É Sí, que é eu como, tampouco. tío, non me quero... Que Pero pereza, que ¿no? Non teño FOMO nese sentido, Eu nesas tampouco, cousas, tío. Eu aí donde vexo que é un problema é cando como se está facendo. A ver, si me explico. Eu vinlle estas fotos publicadas a xente que eu sei que ten unha mentalidade sostible e que ten unha pulsión por eso, que ten interés neso, que ten tal, pero canta ilusión che fai a ti a foto túa de IA ca cara da Mononoke como para que como para que fajas eso, o sea, pero se eu conoso, che, si sei que a ti importa, che, pois Non o vas a medio estar no ambiente, estudio ou este, o que por sea. favor. Jo, va, si tanto che interesa, pois o mellor pájalle algo para que che faga un dibuixo, sabes? Si é algo como que diste, no, pois eu son super friki desto, interésame un montón, quero tela. Vale, pois estou segurísima de que hai algún dibuixante maravilloso que é capaz de facerche a ti cos rasgos de tal. Pero que ese Sabes outro que melón, pasa? que a ilustración, Ya. ao meu parecer, non se paga como se debería. Ah, bueno, Claro, Bueno, pero E a xente Eso aínda xa. enriba di que é cara. Eu claro, en plan, pero tío, eso evidentemente melón, pero dixo eu, si te interesa, si o queres ter e tes como esa necesidade. necesidade de Sí. telo, pajaríalo. Si non, non o fajas, porque, Porque, jova, creo que é unha cousa que a xente ve como totalmente inofensiva. Pero que é porque, gratis. Claro, que vai pasar porque Claro, eu o meta tema é- a miña sí. foto aí e me saquen Sí. O unha tema é tal. que é gratis, porque basicamente. é gratis e porque non tes nin idea, porque eu creo que non se sabe, se non o queres saber, que eso contamina unha barbaridade. locura. Porque as miñas amigas non fai tanto, facéndolle preguntas chorra todo fucking día a ChatGPT. Pero, a ver, para un pouco, que non che fai falta saber eso. E vai Que chegar un pasa? momento que non vamos pensar, porque Para preguntamos nada. todo a ChatGPT Sí. e diste, tío, non sabes facerte o que estás preguntando, en plan, un menú semanal, non, podes Estaba pensando en menús facer a semanales. lista da compra ti, sabes? E que Que eu estamos non chegando a digo- uns puntos, que eu non ojo, digo que non se usen as ferramentas que están aí para usalas e que me parece moi ben. Pero hai cousas e o mismo que cousas. o pantalón que falábamos antes, tens que ser consciente de cando estás usando, estás creando un impacto no medio e en todo. Úsao se che fai falta, úsao se che apetece, úsao se queres, pero sendo consciente do uso que estás facendo. O que di miña Eso nai, está. nada é gratis. Literal. Nada gratis, pues nos Nada. quedamos con eso. E o que pensas que é gratis Ya está. é porque no outro lado non está sendo gratis. Exacto. E miña mãe díxeme a colación disto, os pobres non pagamos con cartos, pagamos con tempo. Sí, 100%. efectivamente. Literal. É certo. Bueno, pues Bueno, con isto ya O sea, yo creo que ya, sí, efectivamente. E sí. Bueno, o Queres mundo despedir ti? arreglado, O No, mundo arreglado. despide ti, No, que despide ti. saludei eu. Vale. Bueno, pues vamos a irnos. Entonces, con mundo arreglado, como di Iria, oye, falamos de un montón de melós. Oxe, abrimos Sí. aquí de todo. ¿Qué tal lo pasastes, chicas? De Moi ben. maravilla. Moi Estáis cómodas. convidadísimas a volver a follado cando queirades. Bueno, Non o digas dúas Cando veces. nos chamedes. Bueno, María xa queda pechada aquí, así que Ah, é verdad, María xa non pode salir de aquí ahora. así que decidi adiós. Está aquí encerrada en plan, bueno,
Bueno, pues moitas gracias por subir o fallado, chicas. Estuvo moi interesante esta conversación, a Moitísimas a verdad. vos. Así que nada, vémonos No baño. Vémonos no baño, como diría Grande Amore. E aos demais, pois vémonos o mes que ven no próximo episodio. E atentas porque suceden sucesos. Suceden sucesos. Eu non sei que sucesos. Sabes, pero claro, como non sei exactamente cando se publica, non sei. Porque isto cando vai ir? Bueno, isto irá en algún momento. Isto hoxe, está hoxe. No, porque Se está vendo Está ahora mesmo. Esa Que cosa día é xa- hoxe? É Navidad? Sí, é que de feito mirade a chaqueta Claro, de Paula, claro, pode ser. son cosas, ¿no? Podría ser. Sucesos suceden e Sucederán e ya está. cosas. E ya está. Moitos bicos que ya fallados. Exacto. Un día máis. Unos besos. Ale, adiós.